Levan toda a vida aprendendo educación viaria, dende primeiro de infantil ata sexto de primaria. Este grupo recibiu hoxe o seu diploma que os acredita como membros da xeración 00, cero accidentes, cero vítimas. Levamos xa casi uns 15 anos traballando en todos os centros. Cando rematan sexto, firman un libro que se fixa a propósito da generación 00, porque son da generación cero vítimas, cero accidentes, e ao chegar a sexto se entrega un diploma por haber superado todos os cursos, non? Este grupo do colexio de Tremoedo non puido recibir a parte práctica da aprendizaxe por mor da COVID, pero sí aprenderon moi ben a lección. Tomaron conciencia da importancia de respectar as normas ao volante e como peón. Eu quedo asustado, digo sempre que agora a min o que me agrada é que posiblemente o día mañán calquera deles poida dar clase de educación vial. Sin duda, non teño lugar a duda de que calquera deles vai ser un bo peatón, un bo condutor. Moitos dos malos hábitos, polo que nos contan, veñen de imitar as prácticas incorrectas dos pais e nais. O semáforo, se o cruzamos cando está en ámbar, vamos conducindo, se o cruzamos non cruzamos, entón eles cruzan, porque meu pai fai o mismo, ou miña nai. O cinturón de seguridade, a veces se cansaban, e dicían, prefiero non seguir conducindo, porque mandaba subir aos coches, e enseño desde o principio, primeiro, te sentas cómodo e abrochas o cinturón. Ademais, esta formación en educación viaria creou un vínculo moi forte entre a rapazada e a policía local. Se creou un vínculo moi interesante entre os nenos e a policía local para que entendan que están para servilos, pero tamén para protexelos e que tamén depende dos nenos que sexan efectivas estas medidas de protección. Este ano, ademais, os nenos tamén recibiron por parte da policía local unha aprendizaxe adicional centrada na loita contra o coronavirus.